Bueno, hola. Eu son Ana, xa me coñecedes algúns da cachada do ano pasado. Bueno, para os que non, é que estou en Santiago, xa cumplimos 18, pero o que faga falta aquí, sobre todo para apoiar a nosa lingua, que é o galego, estamos. Que a nosa lingua, bueno, levan este proxecto moitos colegas de aquí, bueno, un deles é Baldo, por favor, un aplauso. Que, como ben dixeron, é un fenómeno. Bueno, quería invitar a subir aquí a Xiana, que tamén organiza isto. Por favor, subir. Bueno, isto é pola lingua, como xa sabedes, ainda que vexo algúns que non apoian, pero xa iredes caendo da burra. Seguridade! Nada, estades invitados e queremosvos igual, ainda que vos a nós non. Bueno, temos esta noite bastantes sorpresas, e unha delas é o Galeoque, calquera que se queira animar a cantar en galego adiante. Ademais, estamos entre colegas, vai ser para botarnos unhas risas. E despois, para a miña colega Xiana e para todos vós, temos unha sorpresiña. Que, bueno, viñeron dúas persoas que coñecedes bastante, sobre todo os fanáticos da televisión, son dous actores que, bueno, ides coñecer. Manolo Cortés e Ricardo de Barreiro. No, pero non os coñecedes. Que son? ¡O te mata lobos! Aí estamos, o Coronel Ferreiros e Mateo Veloso. Bueno, ¿qué tal? Hola, gracias Ana por ascenderme. En realidad non son coronel, son capitán. Pero está ben, Ferreiro, aí sí que acertaches. Gracias por convidarme, por convidarnos nesta festa pola lingua. Parabéns polo teu aniversario, Xana. Se me vedes por aí beber demais, controládeme, vale? Despois igual cantamos algo no karaoke. Ainda queda competencia, non nos levamos nada mal na realidad. Parabéns polo teu cumpleanos, que sigas así de guapa moitos anos máis. E sobre todo de guapa, que sigas falando gallego, se fai falta non só galego, sino gallego, para que aprendan algún. É sorprendente.